ganas de festa entre os bailarines. A chegar de pedir un cubalín aí xa, eh? Isabela, empeza xa isto, podes facer algo, non? Xa a partir de... Sí. Temos cousiñas aí pechadas, eh? Alegría, eh? O sea que... Sí. Xa é unha alegría, solo telas pechadas. Quero dicir que a sensación de que vai haber cousas no verán para a xente que canta, que se dedica a música. Ai, que maravilla. Mais pequeniñas, pero sí, que estén atentos que... Vamos a facer algo. Guai. Sí. Que gusto. Ben, recordamos, estábamos xogando con Honorata e David. A pregunta era esta. Son danzantes ou son farsantes? Estamos buscando si son bailarins de salsa. Vale. Que é ese baile que vamos ver aí, como onde están bailando salsa, o que é bailar salsa. Sabela, que che parece? Eu agora síntome mal, porque dixen pelos do peito e tal, pero... É que nunca o vin, o sea, é algo que nunca o vin, non sei por qué. Pregúntalle a eles. Quítalle a aerodinámica, ao mellor. Non sei, ao mellor, non sei. Tampouco nunca se ve os de natación, nunca se lleve con pelos. Claro. Por algo será. Por algo será. Eu digo que non. Ti dis que non son bailarines. E eu podo dicir que ela sí e el non? No, eso sí que non. Vai xuntos, non? Eles veñen xuntos, levan 30 anos casados. 30 anos casados, hoxe en día non leva nadie. Quero dicir, é verdad. Si son parella de baile, son parella de baile. Si non son parella de baile, non son parella de baile. Pero ten que ser a parella. Ti que dixeches? Que non. Pois eu digo que sí. Que sí que bailan salsa. É que ela ten toda a pinta. Sí, ela ten cara de arte. Sí. De arte, sí. Sin embargo, David, bueno, no, tamén. No, que David despístame, pero bueno. A colocación da perna dereita de David é espectacular. Sí, a verdad que sí. Vai quedar a cadeira aberta tamén. Espectacular, eh? Sí. Ese pantalón non é fácil de levar unha persona, eh? No. Desde logo, se non é bailarín, que se quede co traxe, que lle favorece un montón, eh? E o Honorata, sí, é o que di Eva, Honorata, pois... E Honorata, claro, sí. A ver, os bailarines sempre están como erguidos, non? Sí. Non? É algo que teño que practicar eu, porque estou vindo unha unha chepa... así apoiada como si fose isto. Moi importante, pero para cantar, vos que sodes cantantes, sí, eso é moi importante. Hai que cantar moi recto. Pero non ca cabeza levantada, sabes? No. Porque os cantantes, como me falaron, sí, un pouco máis complicado, non? Cando faz un agudo, sí que é verdad que tendes a subir isto. Por ejemplo. Pero non. E din que non. Hai que tirar destos músculos. Sí. Por ejemplo. Eu nos teño. A ver, pedime un ejemplo. De que? Nada. Vamos. Son danzantes ou son farsantes? Farsantes. Sabela, farsantes. Danzantes. Eva, danzantes. Pois vámonos a comprobar. A ver se Honorata e David son bailarins ou non son bailarins. Comprobamos. Cuidado, ese... Casi. Nada. Casi, Non son danzantes, pero cuidado, David. David, ese gestito... Non bailades, non? Pero sodes parella? No paz, sí, no. Tampouco. Non pasa nada, pero nunca bailastes, non vos chamou Dios por aí. De noite, a veces. Pero Honorata é o que dicía, Eva, verdad? Practicastes moito esa postura. Hombre. Mamai. Tú, David, no. Bueno, cun par de cubalibres vai lo que faga falta. Un aplauso para David e Honorata. Punto para Sabela, non? Eva, punto para Sabela. Bueno, non pasa nada. Puntos para Sabela, 1-0 para Sabela. Imos cos seguintes. Teremos que adivinar, vostedes tamén na casa, se a seguinte parella son danzantes, bailaríns ou farsantes. Vamos. Como mola isto. Como mola isto do baile moderno, Actitude... Outra vez me pasou o mismo. Estou con ela, pero con el no. Ai, pois eu con el, sí. Eu penso que sí. Teñen os dous unha pinta de bailaríns, para min, espectacular. Que eu non sei se son ou non, No, o sea, estás de coña ou estás... Non, en serio, teñen pinta. E como sabe se Roberto está de coña ou está de verdade? Claro, por eso pregunta. Vou preguntar o nombre. Como vos chamades? Eu, Adrián. Adrián? Adrián e Lara. Que maravilla. Pois a pregunta é a seguinte. Trenzas. A pregunta é a seguinte. Adrián e Lara son bailaríns, son danzantes de fusión?
encantaríame bailar así. Pero que iso tamén che digo que iba a dicir eu que fai calquera, non fai calquera, pero un pouco... Pois descarga tu TikTok, vai. Calquera non, pero eu penso que eles, sí. Por que? É que xa entraron con unha actitud moi de, non, unha presencia. Eu nunca me fixo na entrada e o máis importante, como se moven. Claro. Vamos facer unha cousa, non sei se pista ou non. Vamos a poñer unha música, Aitor, unha música deste tipo, e vamos a facer que veñan hasta a mesa e volvan para atrás. Andando só. Andando, non bailando, porque se vas bailando xa se nota un pouco de... Mételle algo desto pachangueo por aí e vades andando hasta a mesa, despacio, como se fora un desfile de modelos, e volvedes para aquí, vale? Sí. Eu he de decir que entraron con máis actitude da que Para min ela foi espectacular, Pois para min é... Porque ela iba recta e só movía os pés. Sí, ela iba toda recta e só movía os pés. E iba... Porque ele iba co ritmo. Ele iba co ritmo porque lle pode pola sangre das venas que... Non sei que dixo. Pero sabes o que me chama a atención? Que isto vexo moito nos programas de televisión, destos de baile, a postura que ten ela ahora mismo. Esa postura entre chulería, sabes? No, quédate quieta, cas pernas un pouquiño abertas, e cruzados e de brazos, eso vexo moito nestes programas que hai na televisión de baile. Sabela. Ainda que entraron con máis actitude que agora, porque creo que se puxeron como máis tensos. Sí, nerviosos. Claro. Eu penso que 100% sí. Danzantes. Bueno. Eu tamén penso que sí, pero... Tú podes ter chulería e bailar mal, eh? Sí, sí, bastante. Mírame a min. Sí. Veña, eu vou dicir que non por levarse el día contrario solo. Ala, bueno, pois moi ben. Pero ojalá bailen así, porque me encantaría verlos. Velos, verdad? Sí. Pois ímolo comprobar agora mesmo. Isabela dice que sí, que son danzantes, e Eva Iglesias di que non, que son farsantes. Pois comprobamos. Te reto que apague la luz y te quites lo que yo te puse. Yo quiero lo mismo que tú. Yo quiero lo mismo que tú. Te reto que apague la luz y te quites lo que yo te puse. Yo quiero lo mismo que tú. Yo quiero lo mismo que tú. La disco está encendida, tremenda nota. Ella no se mezcla en la roca, la chica súper poderosa, tú estás bellota. Y por mi madre, que se te nota, mami, tú estás. 30.000 vistas los lituchi, tu novio no vale ni la cuchi. Se aparece, le presentamos a mi doña Uzi, pa' que se relaje flow jacuzzi. Tú dale, tú dale, tú dale, tú dale, tú dale lento, tú dale lento. Como me voy después, tú vive el momento. Vamos pa' mi apartamento. Sí, actitud, Moi guai. Que maravilla, Eu quero aprender. Increíble. Canto me gustaría ver a David, o que veo antes, bailar isto. Sería precioso eso. Sería precioso. Eu teño unha dúda sempre con estes bailes. Eu, como o señor maior que son. Fais un pouco a veces o que quere un, improvísase ou vai todo medido? No, improvisamos a veces, Pero, a ver, porque a veces estás así nervioso e tal, e dices, buah, vais a má Pero que fixestes agora, por exemplo, todo o que fixestes, xa sabías que ibas a facer eso? Ou polo medio metes algún... Ao principio foi improvisado. Sí, ao principio foi improvisado, pero despois xa fixemos o noso baile. Punto pa que? Pa ela. Tamén. Porque me levou a contraria, non por Sí, outra pero eu xa cousa. sabía que eras ela bailarins, sabía que eran Tiña boa bailarines. pinta, tiña boa pinta. Sí, sí. E como se chama este baile? Eu chamei fusión. Sí, E fusión que é? pois así danza moderna, reggaetón, pop... Sí, Un pouco de todo. fusión. Sí, fusión. Un aplauso para ele, moitas gracias. Claro, tense que... Que dicía Sabela, tense que notar xa cando entran. No, Eu teño que Sí, volver a eu sei que bailar, sí. Porque agora estou É que non se oxidadísima. pa... pero tú fuxe a clases de baile. No, pero eu bailaba na orquesta. Claro. Uno.
porque ainda o Facebook moitas veces recordache cousas de anos pasados. E outro día recordoume cando estaba na orquesta. Dios, estaba escanillada, Estás escanillada? De bailar. Claro, eu bailaba todos os días 3 horas. Pero que a mí o que me impresiona...